Era unha reapertura moi agardada, tanto polos veciños como polos propios vendedores. O pasado domingo foi a primeira toma de contacto e hoxe volveu a repetirse a experiencia. Non se rexistraron incidentes. Dende o Concello estableceuse un riguroso control dos postos, extremando as medidas de seguridade e as distancias entre eles, ampliándose tamén a outras rúas anexas ao Concello. Garantindo un pouco as distancias de seguridade entre postos, entre os 4 metros, garantindo pois, tamén unha distancia coas saídas e entradas das vivendas nas rúas donde as hai, e bueno, un pouco garantindo, como dicía antes, pois, a presenza de todos os comerciantes no noso Concello. Non? Aínda que con menos xente do habitual, a praza do Concello e rúas anexas volveron hoxe á súa estampa habitual de cada mércores, recuperando en parte o animado ambiente dos postos ambulantes, un sector ademais moi prexudicado pola crise sanitaria. Un sector que debeu pasalas mal, o tema dos autónomos, como o conxunto dos autónomos tamén, os propios o mercadillo ten un particular número de persoas e foi hasta a última hora que puideron abrir. Non? Está ben-vindo porque ademais crea ambiente nas rúas de Rianxo, a xente tamén estaba agardando iso e é un elemento tamén de axudar a dinamizar en xeral a presenza de veciños e veciñas de outras localidades próximas para vir comprar e vir visitarnos e dar ese novo ambiente a Rianxo que debemos ir recuperando.